muller pechinche, você não precisa sentir-se envergonhada por isso. Você deve se dar por satisfeita quando, com charme e talento, consegue pechinchar um bom desconto numa compra. Isso mesmo! Por que não usar charme e talento? Com charme, você abre o sorriso do dono da loja do lingerie, fica freguesa da barraca de frios, é amiga da vendedora de eletrodomésticos. E com seu talento, você consegue mostrar a todos eles como é bom um precinho camarada. Garantimos que pechinchar não vai deixar você mais rica, vai sobrar mais dinheiro na sua mão. E com mais dinheiro você pode comprar mais coisas. E o país pode controlar melhor a inflação com isso. Esta é uma missão para a gente que entende de economia. E ninguém melhor do que você, que é mulher. Diga não à inflação. E aqui está, neste reclame, nesta propaganda, junto com outros cardápios, outras receitas, muita culinária do Brasil, neste livro vermelho, que até aparece, não, com esta propaganda ajeitada a cor. Já sabedes que no Brasil, vermelho é para uma cor, é roxo ou roxa, é para o que nós conhecemos como morado. Mas, bom, esta é uma das melhores coisas que trouxe o Mamilois do Brasil. Você aqui pode topar muitas receitas e aprender muito do português escrito, e que você pode imaginar do que hoje vai o vídeo especial no Cozinhando Consciência, não? Assim que, sem mais demora, bora lá, gente! Gente, hoje toca um vídeo especial, por ser hoje também um dia especial, 25 de julho, dia da pátria, da mátria, da nossa nação, da nossa Galiza. E que melhor dia que hoje, ainda que para mim, pois já sabedes, a explicação já fiz nos outros vídeos. Não trae lembranças moi boas, non é un día de moita celebración, moito festexo, polas saudades dunha persoa en especial que todos coñecedes, que en parte foi o culpável de que eu faga estes videos e que eu faga parte desta divulgación ou intente, non, facer parte desta divulgación amadora da ciencia, que foi o meu avó, que xa non está comigo dende hai 7 anos, que se foi nesta data tan especial. E tamén pola lembranza por parte das vítimas do tren que descarrilou na curva de Angrois en Santiago xa fai 8 anos. Vino moi de preto, para min sempre será unha data igual que a do meu avó, porque ademais coincidiron case no tempo por unha diferenza dun ano, pois moi, moi difícil. Mas deixando ao lado os sentimentos, desexarvos que festexedes con sentidiño esta data. Xa sabedes que estamos no final da pandemia, mas o bicho, no? O coronavirus, como o chama Mamilois, segue aí dando un pouco por saco da non festexo, da non conmemoración polo tema da pandemia do día do seu Ricardo Carballo Calero. E hoxe tamén, pois, era un bo día para estar un pouco máis arrumada e presentarvos esta camisola especial que deseñou o Fran da Canle Alubeira Today cando fixo o seu primeiro aniversario das listaxes que fai coas 50 do YouTube, non? Estas listaxes onde fai como unha escolma das principais canles con maior repercusión, maior número de suscriptores, maior impacto dentro do YouTube galego, non? E que mellor día que hoxe, porque vedes aí o deseño moi, moi parecido á bandeira galega, aí con no medio o loguiño, o selo do YouTube con o Play, e que no que se recollen eses nomes das canles que en algún momento apareceron ao longo dese ano nesas diferentes listaxes das 50 do YouTube.
dende esta cales temos que estar moi moito obrigadas con Fran, porque entre os nomes, ollada aí, figura o Cociñando con Ciencia, non? Estamos moi orgullosas, moito obrigadas, Fran, porque contaras con o noso canal, a nosa canle. Acho que escollín o talle axeitado, queda un pouco cumprida, como dirían os portugueses, mas non ten problema, porque con a nai modista todo ten arranxo na vida, porque non somos unha canle que só saiu a primeira vez, de casualidade, porque non temos a repercusión, nin visualizacións, nin impacto que teñen o resto das canles que forman parte deste deseño, que podedes ir pedirlle a deixos a ligazón, pedirlle ao Fran, porque vale moito a pena, é un bo tecido, e acho que é un deseño bonito, é un pouco de presumir, non, desta comunidade de creadores de contido en galego que medrou neste último ano, pois agardemos que siga a medrar e que se manteña no tempo e que sexa cada vez maior o contido creado en galego en diferentes plataformas. Non imos entrar niso, pero que estamos moi felices, moi ledas, moi orgullosas de poder participar nesta camisola e que hoxe era un día especial para poder lucila e facerle un poquinho de promoción a toda esa grande labora que fai o Fran na súa canle da Lobeira Today, que podedes ir visitala e de seguro e darlle aí a suscribirse, de seguro que pasaredes uns anacos de tempo maravillosos. Pois ben, comezamos o que ven sendo o reintegrando as palabras da cociña co portugués brasileiro, pedíndovos desculpas, como non podía ser de outro xeito. Se eu non cometo erros na vida, non chego a ser eu, que foi a de cando fixemos, experimentando na cociña, o segundo experimentando, cando rematamos, fixemos un experimento, virades de algún xeito ou ollarades a diferenza entre o que ven sendo un fermento biolóxicamente prensado fronte ao que é un impulsor químico, que non ven sendo máis que outra cousa que un gasificante. Tamén erramos no experimento porque podía estar mellor deseñado, mas así quedou e así foi. Eu deixeime levar pola parte da bioloxía, que me posúe sempre, como cientista que son. Cientista é palabra tamén portuguesa, porque non é científico, no Brasil é cientista. Empreguei o nome do microorganismo, que é unha levadura. Pero se o falamos da levadura como ingrediente para facer un pan ou facer unha masa dunha pizza ou calquera cousa, en galego, en portugués, tanto no Portugal como no Brasil, non podemos empregar o termo de levadura. Temos que empregar o termo de fermento. En galego, da Real Academia Galega das Letras, tamén vos ten un sinónimo de lévedo. Só que eu, acostumado ao meu ouvido, para min lévedo sería máis ben a acción de levedar da masa, cando a masa xa adquiriu un crecemento pola acción da fermentación alcohólica que leva a cabo o fermento. Entón, cando aquí temos este pacotiño, lemos, temos que ler fermento biolóxicamente prensado. E aquí, lembrar que isto non pode levar o nome de levadura ou fermento, sería o axeitado en galego, senón que, non sei se podedes ollar aí, isto sería un impulsor, é dicir, un gasificante, non unha levadura. De acordo? Desculpas feitas, aclarado o asunto. Despois, aquí detrás podedes ollar como non traer a bebida da que eu son namorada, louca, perdida, xa sei, refrixerante, lembrade. Isto non é o mellor das cousas para a saúde, mas o sabor é unha simples delicia, que é o guaraná. Que o guaraná, pois, é un froito que nace no corazón da Amazonía, de sabor único, original, guaraná antártica, ten un espírito positivo e alegría contagiante do Brasil. Oia, ante iso, que máis dicir? Non, dicir que é moi gostosa, moi doce, iso sí, e que se tedes problemas con a cafeína, o guaraná tamén ten efectos estimulantes. En algún momento, ao mellor noutro espazo, noutra plataforma, falaremos do tema
de a xente, como hai xente que lle afecta ou non o tema da estimulación por parte destas sustancias, aínda que eu, por moito que me faga efecto, porque son sensible, tanto a cafeína como a sustancia presente no guaraná, adoro e gosto demais dela e queria tamén presentárvola. E aproveitando, falando de bebidas, decirvos que é moi curioso, como nós en galego empregamos o termo de auga, A-U, pero os portugueses, tanto do Brasil como acho que tamén o portugués europeo, empregan agua, pero esa agua póñelle unha tilde, acho que é tónica, non sei se é til ou un acento tónico. Logo, outra cousa que vos quero ensinar, que isto acho que pouca xente coñece, outra delicia da culinaria do Brasil, isto é un iñoqueiro. No Brasil fanse iñoques, non sei se sabedes que é como unha pasta que se fai con a pataca, que sabedes que no Brasil dice batata. Entón, isto é, ten uns peiños que se poñen nas beiras da panela, aquí ponse no interior a masa feita con a pataca ou a batata, vaise empuxando, premendo cara en baixo, e por aquí comeza a sair a masiña. Logo ten outra, como unha especie dun raspador, que agora non me lo podo amosar porque está noutra parte, e sirve para ir cortando eses taquiños ou talliños que dá lugar ao iñoque, que logo pasan ao forno e que é un prato delicioso. De verdade que probadios, buscade por aí no internet o iñoque ou ñoquis, que sería en castelán, que é unha verdadeira delicia, con carne, un poquinho de queixo, unha cousa louca, louca. Pois ben, despois, falarnos de outra cousa que tamén me resulta curiosa no Brasil. Para todo galego e todo portugués, isto é unha peneira. Aquí é onde se peneira, pois, a fariña, non? Para facer eses biscoitos, eses bolos. Mas isto é isto do café, da melita do café, chámanse coadores. E eu non entendo como algo que ven sendo o mesmo, só que por el pasan diferentes cousas, non digamos que aquí tamén coamos, pero non coamos, peneiramos en galego, en portugués tamén, aquí se lle diga coar, non entendo a diferenza. Será porque isto é dun material e terá uns buracos ou uns buratos máis grosos, aquí será máis fininho, por iso aquí coa e aquí peneira? Pois non o sei, deixade en baixo, quen saiba, pois que deixe en baixo porque chamase peneira isto, mas despois chamaslle coadores tanto aos filtros de papel como a un coador de tea de tecido. Logo, outra cousa, que sabedes que en portugués dice apagar cando estás coa goma de borrar, non se di borrando, dice apagando. Logo temos, neste caso, isto non é un bolígrafo, isto é unha caneta. Por iso, o tema da goma chámase tamén borracha. É curioso, chamoume a atención, pregunteime a Miloi se parece ser que é así, sabedes que o látex é como unha resina, non? Como unha goma, e aquí nesta publicidade vedes aí o que pon, luvas de borracha, que ven sendo borracha ou goma, é o que chamarían os brasileiros a esa resina, a esa goma. No caso do látex tamén se pode empregar, aínda que sabedes que no caso dos preservativos, os brasileiros chamanlle camisinha. Ben, e despois, outra cousa que xurdiu, que de seguro escoitástesme ou vístesme moitísimo falar dela, porque sempre digo, pano de mesa que vos fala, pano de mesa que escreve, pano de mesa que tal. Ben, pois decirvos que o pano de mesa é isto, non? Isto é un pano de mesa. Ou no seu defecto, o pano de mesa,
que acompaña a toalla de mesa, porque no Brasil, no sé, sino Portugal, o mantel en castellano, chámase toalla de mesa. Y luego están las que son de papel, que se llaman, como esta, guardanapos. No es lo mismo o paño de mesa de tejido que o guardanapo de papel. Fronte o caso destes que serían os lenzos. Ollo que aquí, por lo menos no Brasil, tanto é lenzo o de papel como lenzo é o típico de señora maior, non? De dona da súa casa, que leva, pois, eu seno polo casa da miña avó, que leva ben, ben pasado o seu ferriño, ben lisiño, no cousiño da, no oquiño da manga, non? Eses son lenzos igual, e non confundir con lenzol, porque lenzol en portugués é o que nós coñecemos como saba. Logo está a froña, que ven sendo onde, que cubre o traveseiro, que sería a nosa almofada, ou almofada. E para rematar o vídeo xa, desculpade, outra cousa, que tamén é moi brasileira. Sabemos, coñecemos todos en español, non? Que este tipo de materiais, de un tipo de vidro moi resistente, en este caso, pois dunha color, xa vedes aí, non? Ocre ou marrón, reciben o nome de Duralex, non? Pero no Brasil, polo visto, era outro fabricante, na miña casa, cando me piden un Pirex, teño que darles ou un Pirex destes, ou un Pirex destes. O porqué? Pois non o sei. Neste caso xa sabedes, travesa feita, neste caso sería como unha tixela, non? Ou algo semellante, feita dese vidro que en español chamámoslle Duralex. Pois xa sabedes, aí quedou o conto. E para rematar, deixade que poña aí, vedes que soa ben, non? Que é vidro, pero un vidro resistente, ainda que bata non rompe. E unha cousa que me chamou moita atención do apuntamento lusófono da Esther e o Rodrigo, que foi que xa sabedes que no Brasil hai diferenza con o portugués no xeito de chamar o que nós chamamos bañeiro, non? Eles teñen outro nome, agora non me lembro, non? E na ducha, en castelán, sabemos que empregamos o mesmo, que é o xuveiro, e tomar un baño. Iso mesmo. Só que cando nos referimos ao que nós coñecemos como váter ou sanitario, no portugués de Portugal chamanlle sanitaria. Isto descubrino polo Rodrigo. Mas eu, dende ben menina, sempre ouvín que estou na privada. Fun na privada. Ou fun facer as miñas necesidades na privada. Entón, no Brasil, se tedes que pedir algún día para ir ao inodoro, ou ao váter, ou ao sanitario, lembrade que tedes que pedir permiso para ir na privada. Desculpe, quero ir no bañeiro, teño que ir na privada. Entendedes? Pois ben, aí vos quedou ese apuntamento lusófono coa diferenza do que me fixeron ou que falaron nese programa o Rodrigo e Maila Esther, que é unha recomendación moi, moi boa para todos os que queirades aprender un pouquiño de portugués, porque non deixa de ser un portugués ben próximo en algunhas palabras o portugués do resto dos países que forman parte dese movimento reintegracionista. E ata aquí o vídeo por hoxe. Moito obrigada a todos vocês pela chegada ata este minuto do vídeo, xa case 20 minutos falando. Moito obrigada, moitos beixiños, moita abrazada. Para todos vocês, agardo que gostades do vídeo. Xa sabedes, mata piollos para enriba, se foi así. Agardo que podades compartillar ou partillar este vídeo. Así que nada, suscríbidevos ainda non estades suscritos para que isto medre, porque nos dades sempre un pouco de ledicia, un pouco de felicidade, que nunca está de máis. Se dade yo a sinal ou a campaíña para que o YouTube vos avise, no caso de que esteades suscritos, cando sairá un novo vídeo, que agardo que o seguinte pois xa
se xa tratando outras coisas máis científicas, que xa sabedes que é o obxectivo principal desta canle ou deste canal, que dirían os portugueses. Así que despídome de todos vocês, ou me despeço, como diría a maravillosa Paula Fernández, de todos vocês, desexando un feliz día da patria e da matria galega. Vémonos no seguinte. Se cuidan e chao chao, deica logo a todos. Outra cousa que tamén me ouvistes falar dela, un termo nun dos vídeos máis recentes, que pode resultar exquisito lembrar de nunca dicirlle a un portugués ante unha comida, ante unha sobremesa, que algo resultou exquisita, porque para eles o exquisito é todo ruín, é todo o malo ou que non se quere saber del, que é o termo de mostar. Tambén falei que tedes aí nos vídeos curtiños, no día, no seu día, que é o caso do cogombro, que descubrín que cogombro é un galego, é un portugués do europeo, de Portugal, mas no Brasil podes empregar o termo de pepino para referirse ao cogombro. Acho que eles entenden vos mellor por pepino que por cogombro. Que no galego ao mellor ouviredes táboa, pois no portugués do Brasil, acho que tamén no portugués do Portugal é tabeli.